Home, eu espero que a Xunta de Galiza, xa que din que somos os campións en solvencia, pois collan a parte baixa do menú, é dicir, que non recorten prácticamente nada en materia sanitaria. Depende tamén deles. Depende tamén deles. Que non se ampare Núñez Feijó no que se aproba a nivel estatal. As competencias sanitarias son galegas. O Consello de Ministros aprobará, se a digo, un marco xeral. A aplicación concreta dese marco en Galiza depende do señor Núñez Feijó e da Xunta de Galiza. Por tanto, vai depender del, xa que di que estamos millor e que temos máis solvencia, determinar que recortes concretos se van a aplicar na sanidade e tamén na educación galegas. Non teño moita fé, como podedes comprender, pero bueno, veremos que fan.